No te podo xa de revista, queremos facer unha parada agora nun dos monicreques galegos de maior tradición no noso teatro. Un proxecto recupera o espectáculo de Barriga Verde, un teatro de títeres que no século pasado percorría as feiras e romarías de Galicia cunha barraca itinerante. O monicreque volve a cobrar vida. Damas e cabaleiros, pasen e vexan. Barriga Verde volve á escena. A compañía de títeres Viravolta e a produtora Tintimán recuperan unha das figuras máis populares do teatro de monicreques galego. O espectáculo de Barriga Verde está asociado ao Silvén, unha familia de monicrequeiros espallados por Galicia. Barriga Verde se chama así a unha serie de compañías realmente de titiriteiros ambulantes que había en Galicia, pois calculamos que empezaron a traballar sobre o principio do século XX, hacia 1910, máis ou menos, e que deixaron de traballar pois hacia os 64, final dos 60, mediados dos 60. Barriga Verde son as compañías, é o personaxe, o héroe das historias de títeres, e é tamén o nome do payaso que presentaba os espectáculos na porta da barraca. O tempo que Viravolta investiga e recupera o espectáculo, a produtora Tintimán rexistra todo o proceso nun documental. A idea do documental parte dunha bella teima que tiña un dos guionistas, Marcelo Martínez Hermida, sobre as coincidencias entre diferentes formas de teatro popular de toda Europa, como pode ser o Pulcinella en Italia, o Kasparek na República Checa, en toda a Centro Europa, o Punch and Judy inglés, o Don Cristóbal español, que xa deixou constancia del Federico García Lorca, non? En algunhas das súas obras, ou o Don Roberto en Portugal. Un dos elementos máis importantes na recuperación do teatro de Barriga Verde é a reconstrucción da barraca, do lugar do espectáculo. Estamos no Obradoiro, onde se fan os traballos de construción, a partir de testemunhos orais e de fotos antigas. Hubo varias barracas ao longo da súa historia. E esta é a última barraca que anduveron polas feiras, festas e mercados. E creo que sí que lle vai a revocar a súa memoria, porque a estructura é a mesma. O que chegamos tamén a un acordo de a iconografía da última barraca, pois un pouco obviala e mesturar partes desta última barraca con os elementos plásticos, dibuxos, iconos, tipografía de letra que tiñan as barracas anteriores, que nos parece pois máis interesante. O fío conductor do documental é precisamente o proceso de reconstrucción da barraca por parte de Viravolta. Me parece que é un paso, unha volta de tuerca moi importante. Tamén unha bella ambición dos que nos dedicamos a isto en Galicia, de ter unha barraca donde facer espectáculos. Recuperala deste xeito, imitando, recuperando no posible o que eles facían, a barraca que eles tiñan, que se conservan algunhas fotos e tal, pois nos parece moi importante para un poquinho tratar de xunguir o que eles facían, o que estamos facendo nos agora. Con esta barraca percorrían as festas e romarías máis importantes de Galicia. Eles facían un espectáculo moi completo de varietés, de malabarismos, de chistes. E o espectáculo de títeres era unha parte só. O teatro de títeres que facían eles era o que se facía absolutamente en toda Europa. E a orixen destes espectáculos é a comedia da arte italiana, posiblemente. Unha das particularidades que ten este tipo de títere é que son moi, moi reverentes. Barriga Verde resolve todo a base de paus, non? Éramos profesionais do teatro popular, por suposto, o teatro popular que se facía aquí, que era o teatro de títeres, realmente. O teatro de Barriga Verde pronto descorrerá o pano. A estrea será no San Francisco.